Bos días, que tal? Onde vai o outro? Anda por aí. Sí, dígame, presidente. Sí, vou agora mesmo, presidente, sí. Sí, faltame unha cousa, pero... sí. Claro que quero seguir traballando, señor presidente, sí. Vale. Grazas, presidente. Chao, presidente. Chao. Preguntaránse por que os chamou o presidente da Xunta, non? Non quero andar con rodeos, vale? Porque a cousa é moi grave. Vai cortar a pensión. Vostede que é o chistosito ou que pasa? Non van decir a mítica frase de non vou falar nada sen presencia do meu abogado ou que pasa? Onde vai o seu compañeiro? Olá. Que é a primeira vez que veño ao despacho do presidente, eu non sei como... Séntese. É que non daba aparcado porque pensei que había unha plaza libre, pero ainda ya teñen reservada a Fraga, Cuidado. Díxenlle... Séntome. Séntese, díxenlle que esperaran aquí e que non se moveran. De onde ven? Veño porque coincide que traballa aquí un neto meu e foinlle dar dinlle 10 euros ao neto, por si quere tomar un café ou O seu algo. neto é compañeiro daqui? Sí, traballa aquí o meu neto, sí, traballa aquí, xa leva anos aquí traballando, sí, fixa oposición e... Non será un enchufao? No, de enchufado nada, está traballando. É o director dos aeropuertos da provincia de Lugo. Bueno, collino de casualidade porque, claro, teletraballa, porque el non vai ir a... Ben, estáballe comentando aos seus compañeiros que a Agustín situación... e Felipe, sí. A situación é bastante grave, Ah, sí? vale? Sí, o presidente cancelou toda a súa axenda para reunirse con vos pola súa infracción da directiva 315/9 de 14 de xullo. Línea. Presidente? Sí, xa están aquí os 3 pájaros, sí. Non saben nada aínda, sí, non. Bueno, teñan coidado porque cheiran que apetrenan, Como? Bueno, algo así entre mexo e viño de mesa. Sí. Vale, gracias. Volviche a botar a colonia de Bustamante, ¿no? La madre que te parió. Hay que terminar. Séntate. Séntate. Veño agora mesmo vou onda ao presidente, vale? Presidente, veña, un abrazo. Non se movan daqui. Nada, aquí quedamos quietos. Presidente. Xa vos lo dixen eu, que non votastes ben, o voto non é secreto, miran as papeletas, joder. Viron que non votamos por él e van a por nós directamente. Tú pa que carallo votas polos verdes se vives na Fonsagrada? A ti que marche dá? Mar verde non vai haber. Non votedes, votaste, agora metestes a pata, a ver, tampouco creo que nos metan na cárcel, non? Sí, señor presidente, sí. Efectivamente, señor presidente, xa falei con Teixeiro e hai celdas dispoñibles, sí. La madre que me parió. Vamos para a cárcel.
Perdón, Nada, Estaba está perdonada, falando. estamos aquí. Eu Ben. que me gustaría, se non é molestia, saber de que se nos acusa. Porque estamos aquí os tres e Eso ninguén vou. sabe que fixemos, nin que pasou, que é, que pasou, que fixemos. Vostedes tres pasan todas as tardes na Alameda de Santiago de Compostela, isto é correcto? Sí. Botamos as tardes ali na Alameda. Pero é por algo da Alameda. Eu pensei que nos chamaban porque Paco apuntouse a piscina e mexa todos os días na piscina. Que no, a ver. No. Que a ver, que non tiña por que pasar nada, porque tú vas nadando, mexa, non pasa nada. Pero aquel mexa nadando de espaldas, non mexa para arriba. Non ten moita forza no caño, pero vese como... E é desagradable o que vai nadando atrás. Non vos chamamos Apuntouse a por... piscina porque mandoulle o médico beber 2 litros de auga ao día. No, E é a única maneira... Vamos a ver. Pero o que vai detrás sube a tensión, porque ao chupar a orina leva sales minerales. E Vamos eso a sube- ver, é que non Ten vamos a... a tensión a 14-12. Que non quero falar da piscina. Xo carallo, Sí, sí. Bueno, nos vamos a Alameda, sí, que pasa nada. Vale, moi ben. E que fan vostedes na Alameda todas as tardes? Darlle de comer pan ás pombas. Isto é correcto? Que lle damos de comer pan ás palomas, non? Ás palomas, sí, efectivamente. Pan! Pan, sí, pan. Nós non, Ah, no. Nós pan non andamos con pan por aí, que pensa que andamos cada un cunha bolsa de pan na mão ou que? Entón, que leva nesa bolsa? Que leva aí nesa bolsa? Isto é... Isto é porque... Onde cagan os cas vamos recollendo. Vamos recollendo e guardamos aquí. A min dame igual, rías o que queira, pero están vostedes metidos nun bo lío, xa vos lo digo agora mesmo, Que non me... Que nós tampouco sabíamos que non se podía dar Como de que non comer ás sabía? palomas. No, a nós nadie nos dixo nada, non? A nós dixenos alguén, oye, non se pode... Pero é que non hai que decilo, non viron os cartéis que hai por toda a Alameda? Prohibido dar de comer ás pombas, non viron? Vímolo. Ah, vístelo. Pero non entende... Que quer dicir? Como que quere decir? Non darlle de comer ás palomas. Pero é que non é fácil de entender. O do bar da baixo da miña casa ten un cartel no bar que pon: el baño es de uso exclusivo para os clientes. Pois eu tomo café na casa e voulle cajar ali todos os días. Bueno. E eu vi a película, le querían dar entre varios, está mal posto tamén, porque le dieron al final. Non me vale. Non me vale. Cartel. Vamos a un cartel. Para o cartel non que sabe do cartel. As Pero- pombas transmiten moitas enfermidades. Pero é tan Cagan nos coches. Que? Sí, cajan, yo sei que cajan nos coches, sí. Comen as tapas de tortilla. Comen. Pois entonces, de que estamos falando? Xa. Pero tan grave é o tema, logo, tan grave é a cousa. Bueno, tan grave, a pena de cárcere máxima é de 25 anos e un día. 25 anos e un día. Bueno, pois é o máximo. Ese é o máximo. Ese é o máximo. 25 anos e un día é o máximo. O máximo. É o mínimo. O mínimo, 25 anos. Bueno, entonces,
se nos meten na cárcel, vos vades 25 anos e eu vou o último día, vale? Para coller os días, ese xa vou eu. Sí, señor presidente. Moi ben. Chamarei eu directamente. Que non vai a nadar á piscina. Moi ben, vale. Gracias. Nada. Un abrazo! Séntense. Séntense. O presidente non pode vir recibilos. Ai, que pena, O mellor ten que... Onde vai? Ten que ir inaugurar o aeropuerto de Monforte. Mira o meu neto, ao final, Aeropuerto Monforte. Entonces, como o presidente non pode recibilos, no seu lugar vai vir... Non se van. No seu lugar vai vir a conselleira de Políticas Avícolas. Paloma Fandiño. Que tal, conselleira, como está? Hola. Ben, Que tal? Aquí están os que tres. está É pasando? que non sabía que había unha consellería de palomas, Sí, que non... sí que hai. Sí que hai. Aquí tes Estos os ten tres. que haber outra de jaliñas tamén, porque xa... Bueno, nada. Estos son os tres pájaros que non lle fixeron caso aos carteles de prohibido darlle de comer ás pombas. Sin vergüenza, señoría. Entón, poderías deixarnos sós, que é importante. Sí, claro, por suposto, sí, conselleira. Gracias. Chao. A ver, os papéis. Xa este la boa agora. A ver, o cachondeo, Non. O goberno do que formo parte é moi sensible a normativa da alimentación das pombas. Este tamén era moi sensible e agora tocalle non vai claro. falar. Eso non ten que ver, verdad? Que era moi sensible. Saltaba... A ver, tamén lle digo unha cousa. Nós ás palomas botámoslle cachos de pan. Tampouco lle fixemos unha caldeirada de rape. A normativa é a normativa. Xa. Agora ben, se hai algún xesto pola súa parte, estaría disposta a olvidar todo o que ha acontecido. Xa me entendes? Non sei. Pois sí que é paloma, ao final, Sei que se hai un detalle, pola nosa parte podía quedar a cousa así. Podría. Chicos, a la de 3. 1, 2 y 3. Aí va, aí pita, pitas aí. Ahora, cuidado. Olga Méndez, aplauso fuerte para ela. Olga Méndez. Ahora vanche dicir toda a semana o da piscina. Que me xa na piscina. Non vai mañá á piscina, Olga, un aplauso grande para Olga. Gracias por estar aquí. Grande, Olga.